As obras de asfaltado da Estrada Nacional entre Lugo e Ourense a 540 remataron hai uns meses, pero moitos treitos seguen sen pintar, levando a confusión os condutores, sobre todo cando é de noite. Iso puido ser a causa deste grave accidente de tráfico que aconteceu nas últimas horas. Foi un acceso á estrada enchantada e houbo feridos graves. Foi na circunvalación que enlaza o corredor que vai a Lalín e coa 540. Ese corredor está sin pintar os tramos de circunvalación, igual que a parte da 540, pero aí foi onde un despiste dun condutor que viña de chantada, pois meteuse ao carril contrario porque non había raya de delimitación dos carrís e chocou contra outro que viña da zona de Lalín, do corredor. Martes 18 de agosto, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. Estamos pendentes dun accidente laboral mortal a bordo dun barco que está arestora no Porto de Vigo, onde iremos a Xiña en directo. Tamén estaremos en Bergondo, onde houbo un roubo cuantioso nunha empresa do polígono. Os ladróns actuaron de noite e ninguén os soubo, malia que a área conta con seguridade. Decatouse o dono da empresa cando chegou a mañá seguinte. A Xiña lles contamos máis detalles. En moitas ocasións, a non resposta do grupo, o silencio do grupo, fai que a persona que está agredindo dé por validada a súa conduta. Se o grupo queda calado, é que o estou facendo ben, co cal teño que facelo máis, porque isto é a aprobación do grupo. Por parte do grupo, o silencio significa aprobación e, polo tanto, animación ou ánimo a que se siga facendo. Un barrio de Carballo sofre unha praga de pulgas sen precedentes. Os parasitos xa chegaron ás casas e a unhas instalacións municipais da zona. É tal o número de pulgas que mesmo os nosos compañeiros acabaron con elas na roupa aos poucos minutos. Xa fumigaron hai uns días e hoxe volveron facelo ante a gravidade da invasión. Creen que o foco está situado nunha vivenda privada onde habitan varios animais. Entrei a traballar ás 7 da mañán e na máis entrar xa se me pegaron. Xa levei a outra instalación, bueno, é un desastre. Eu cheguei o domingo de feira con ela á casa, cheo, despois dixenlle ao meu marido, Toni, mira, temos as pulgas na casa, porque eu teño 2 cans máis. Non é a primeira vez que falamos de Sofía no Galicia Noticias, a porca brava de Boborás, que ten veciños namorados. Aparece sempre que na vila organizan unha festa ao aire libre, come sardiña, pan, polvo. Os veciños xa están afeitos ás súas visitas e din que a ven prácticamente todos os días. Era inesperado, un convidado que... Estábamos todos comendo, todos tranquilos, e aí ven a Sofía por aí adiante correndo cos pequenos, empezou a darlle botes, claro, os muchachos do catering me dixeron deixade que non vos fai daño ningún. A calor segue sen darnos tregua este martes, especialmente no sur e no interior da comunidade. A situación máis adversa agárdase no Miño de Ourense, en alerta vermella por temperaturas que poden superar os 42 graus. En aviso laranxa están o sur de Ourense e Valdeorras, onde se poden superar os 39, e o Miño de Pontevedra e litoral da provincia, onde os termómetros superarán os 37. No noroeste de Ourense, a montaña de Lugo e o sur da provincia, a alerta é amarela por valores superiores aos 34 graus. Un mariñeiro de Ribeira faleceu nun accidente mentres traballaba nas Illas Cíes. Imos en directo ao Porto de Vigo. Xavier, contanos que se sabe exactamente deste suceso. Pois sabemos, boas tardes, que o mariñeiro, veciño de Ribeira de uns 60 anos, ia a bordo do cerqueiro, a praia de Cesantes, que vemos ao fondo da imaxe, e que arredor da medianoite tivo un accidente co chigre do barco. Enseguida xa se dispuxeron a partir co barco cara ao Porto de Vigo, onde chegaron de madrugada, pero só se puido facer o levantamento do cadáver, que despois foi trasladado para facer a autopsia. A Policía Xudicial e a Garda Civil xa abriu dilixencias para facer unha investigación e así aclarar as causas deste suceso. En terra, usuarios da Estrada Nacional 540 queixanse do estado da vía que une Lugo e Ourense. Hai varios treitos en pintar e xa se registraron accidentes. O último foi esta mesma noite e houbo varios feridos graves. Unha colisión entre dos coches á altura de Chantada é o derradeiro accidente nunha vía que está en obras. Trátase da Nacional 540 que une Ourense e Lugo, na que se están levando a cabo traballos de reparación do firme.
En varios treitos e tamén nas conexións coas localidades polas que atravesa a estrada, carece de pintura, o que complica circular por ela. Un despiste dun condutor que viña de chantada, pois meteuse ao carril contrario porque non había raya de delimitación dos carrís e chocou contra outro que viña da zona de Lalín, do corredor. Cando hai un carril de dobre adiantamento eu o vexo porque o fago, chegas ali arriba, por exemplo, e non sabes onde acaba o teu carril de adiantamento, onde empeza outro, e eso sí que pode levar a confusión, claro. É porque coñezo a carretera sei onde acaba, pero a xente que veña mellor que non este acostumbrada a facer esta carretera sí que pode ter problemas, claro. Os traballos de asfaltado acometéronse na primavera, pero aínda quedan treitos pendentes. Antes ainda estaba peor, pero bueno, agora sen pintar, pero no medio hai unha ranura terriblemente así. Pero que para estropear unha roda está moi ben. E outro día viña de Ourense, entrei en Lugo, non o sabía, e rastrei todo o disco do coche, e tomei normal, e pegoume un golpe terrible. Os usuarios da vía temen que a falta de sinalización e de pintura na calzada poda ocasionar máis accidentes. Tuvo a punto de haber varios accidentes porque había mucho tráfico hacia Carballino y entonces ¿qué pasa? No sé los días que lleva sin pintar, pero eso no lo pueden tener así. Es un riesgo y pasará algo seguramente. Venía la gente por el carril derecho, otros adelantaban por el izquierdo, se metían, salían, no había línea. Los que venían para aquí no sabían cuál era la línea, si el doble carril era en sentido chantada o en sentido cambio, o sea, un cachondeo. Eu creo que simplemente por a seguridade, sobre todo no Brao, que aumenta, sabes, o tráfico e todo o tema por o rollo da Ribeira Sacra, pois eu creo que era interesante que estivera en boas condicións. Hai treitos sinalizados con pintura de obra e arredor de 7 kilómetros que carecen dela. Houbo un roubo cuantioso nunha empresa do polígono de Bergondo, foi de noite moi discreto en unha área industrial que os empresarios cualifican de bastante segura, Reyes. Sí, aconteceu contra as 2 da madrugada nunha empresa desta rúa parroquia de Guísamo aquí no polígono industrial de Bergondo. 2 persoas, tras facer un burato, conseguiron extraer e arrastrar cara ao exterior a caixa forte, malia que pesaba alrededor de 140 kilos, e roubar os cartos que había dentro, entre 20.000 e 25.000 euros. O propietario, ao chegar a traballar o día seguinte, foi cando se decatou do asalto e alertou a Garda Civil. Da inspección ocular e da investigación encargouse a Policía Xudicial de Cambre, que continúa traballando para esclarecer os feitos e poder prender os delincuentes. Hoxe buscamos as explicacións dos expertos a comportamentos tan violentos entre adolescentes como estes que lles amosamos onte no Burgo, en Culleredo. Xa lles adiantamos que entre eles están o silencio das testemuñas, os que gravan, interpretado como apoio por parte dos agresores, e a imitación de comportamentos dos adultos. De seguida, aquí, no Galicia Noticias. A Garda Civil investiga o condutor deste camión, un veciño de Lugo de 48 anos, por un suposto delicto contra a seguridade viaria por condución temeraria. O camioneiro circulaba, como ven, pola Nacional Sexta, á altura do concello de Baralla, realizando adiantamentos indebidos, e un axente da Garda Civil fora de servizo observouno. Alertou o cuartel de BCRA e montaron un punto de control para interceptalo. As dilixencias instruídas están en mans da autoridade xudicial. O accidente deste outro camión deixouse en luz nas últimas horas veciños de Lousame e Noia. Os feitos ocorreron na ponte de San Francisco, cando un operario trataba de introducir unhas máquinas no camión cun guindastre. A carga desestabilizouse nese momento e a maquinaria e o camión acabaron emborcando. Levaron por diante, como ven, un cable de alta tensión e isto provocou un pequeno incendio e tamén o corte da suministración eléctrica. A brutal agresión dunha menor a outra en Culleredo reabre o debate sobre a violencia e idades tan temperás. Analizamos cunha experta estes comportamentos, tanto da agresora como da víctima e tamén de quen mira sen actuar. Arrepían os golpes, pero arrepía tanto o máis a carraxe na voz, nas ameazas, na humillación. Ben merecido que o tes escoitase. Tan novas, tan nenas, a que responde tanta violencia? Que non sei dicir se está reivindicando como líder ou se está expresando unha rabia que ten interna. ¡Hala, por favor! ¡Les pido perdón a todos ahora mismo!
Porque non hai freno cando empezas a agredir a unha persona, ves na súa cara a expresión de dolor, a empatía debería facer que frenásemos. Cando non frenamos, pois probablemente que algo falla aí na nosa empatía. Lonxe de frear, a agresora vense arriba conforme outra rapaza acata órdenes. Pídelles perdón a eles, dille, e pídeme perdón a min por poñerte chula. E pídello, pero de pouco lle vale. Os golpes son máis fortes, patada na cara incluída. En moitas ocasións, a non resposta do grupo, o silencio do grupo, fai que a persona que está agredindo dé por validada a súa conduta. Se o grupo queda calado, é que o estou facendo ben, co cal teño que facelo máis. Os expertos advirten das secuelas para a vítima. Dificultades de afrontamento a novas situacións sociais, illamento, de baixa autoimaxe. Para a agresora, se aprendo que a miña maneira de presentarme ao mundo é poñéndome por encima dos demais, ou humillando, ou maltratando aos demais, pois é que a miña maneira de relacionarme co mundo vai a ser moi dañina, eso vai me vir de volta. E das secuelas tamén para os cómplices pasivos, para os que miran sen facer. Empeza a sementar unha autoimaxe de si mesmo sobre como reacciono eu ante as cousas que me son difíciles. Pois apártome, calo, consinto. Son menores, roldan os 14 anos, todos eles foron identificados no sitio e o caso está xa na Fiscalía de Menores. Atención á seguinte información que lles vamos a contar sobre o que está a acontecer no barrio carballés do Choriz. Unha praga de pulgas está a invadilos. Esta mañá volveron desinfectar a zona onde creen que pode estar o foco, unha vivenda privada onde din habitan varios animais. As pulgas xa chegaron ás casas dos veciños e a unhas instalacións municipais da zona. Hoxe, por segunda vez, volveron fumigar rúas, portais e zonas verdes. As pulgas invaden o barrio carballés do Choriz. Puidémolo certificar nas picadas que sofren case a diario os propios veciños e veciñas da zona. Yo no las vi, la verdad, pero el fillo mío sí las trajo a casa. En las zapatillas llevaba las zapatillas blancas y él en las zapatillas blancas se ven bien porque son bichitos negros chiquitines y le fumigué entero. Nós si puidemos velas adheridas a nosa roupa, sobre todo o maior perigo din está nesta rúa. Por segunda vez, o Servizo Municipal de Pragas levou a cabo este martes unha nova desinfección para evitar a súa propagación en vivendas e mesmo servizos municipais da zona. Entrei a traballar ás 7 da mañán e na máis entrar xa se me pegaron. Xa levei a outra instalación, bueno, é un desastre. Estamos intentando ver ca fumigación, a ver se hai forma de solucionar a papeleta. Pero aí nesa calle de baixo xa se viron. E aquí nesta de ribe, o que pasei placer xa escolle. E diante desa casa. Todos os que pasan por diante desa casa collen as pulgas. Tamén atacan os animais, así deixaron este can dunha veciña deste barrio. Eu cheguei o domingo de feira con ela á casa, cheo, despois dixenlle ao meu marido, Toni, mira, temos as pulgas na casa, porque eu teño 2 cans máis. E o foco podería estar nesta vivenda onde din os veciños viven en condicións bastante insalubres. Supuestamente dijeron del número 42, porque tenía 5 cans, 5 yorsais, cuando vino la policía local a sacarlos, sacudieron 80 pulgas cada perro. O foco ven sendo moitas veces chamei a policía local, porque hai animales aí dentro, hai 5 animales, creo que hai, berrando todas as nadie fai nada. A preocupación é máxima entre a veciñanza que sai á rúa coas súas propias medidas de autoprotección. Sprays, me eché todo spray, porque si no, es que incluso estaba hablando ahora con las limpiadoras de mi portal y una en el brazo, en plan, de que vuelan. Andaba sempre en pantalón corto. E ora ando con calcetins e playeros, andaba con chanclas, ora xa nada. Non porque era a forma de que se me pagaban sempre. E ora, polo menos, así xa non o noto tanto. O Concello de momento está actuando nas zonas de titularidade pública a espera de poder confirmar se o foco procede dunha vivenda privada. Imos agora ata Santiago de Compostela, ali no barrio compostelán de Vite, na zona norte de San Caetano, son habituais os reventóns das tubaxes de auga. Os veciños din que é por causa da antigüidade da rede de suministración. O último corte importante ocorreu na propia tarde de onte e a auga volveulles finalmente á noite.
O reventón dunha tubaxe deixou sen auga unhas horas varios veciños da rúa Blanco Amor, na zona norte de Santiago de Compostela. Estiveron sin agua desde as 7 da tarde hasta as 9 ou 10, non, ás 9 da noite ainda lle viñeron. Hasta 1 da mañán ou así ou 2 non veo agua. E aí, moi a menudo, temos estado a mediodía sin agua, porque rompe aquí e rompe aquí. Non sei por qué, rompe aos dous lados. Cando rompe aquí, non hai agua aquí. Cando rompe ali, non hai agua para ese lado. Pero está rompendo moi a menudo, nos últimos meses moi a menudo. No barrio queixanse da reincidencia das roturas. Aquí xa debeu romper unhas 10 veces a tubería. Aí onde vivo eu no meu portal, xa rompeu 3 veces. A tubería é de Uralita, e entonces cos anos pudrese, a presión rompe. Xa sabedes como está todo aberto a calle. Rompe cada mes ou 15 días, ou a veces está menos, pero rompe facilmente. A tubería vai bella, a auga renóvana, senón vamos a estar así. E o problema non é só estar en horas sen auga, senón que cando volve non ven limpa. Eu non hai moito que nos reventou unha caldeira, estaba chea de terra e de óxido. Por qué? Por estas roturas. As lavadoras tamén entra a porquería dentro. Cando marcha agua, despois ven agua sucia, non? Porque a romper a tubería, pois, fan un burato, fan terra, entonces revolven agua, sale agua manchada. Pero se chamas enseguida tamén veñen a arreglar, Chamas, había agua, eu xa fui un dos primeiros, unha vez rompeu ali, non fará, ese debeu ser o ano pasado, rompeu nesa casa que estaba todo, onde quedaba por aquí a terra, onde se ve a terra, chamei e viñeron enseguida a arreglar. Así as cousas, reclaman solucións de maior envergadura, máis aló da atención ás incidencias puntuais. Esta que ven nas súas pantallas é Sofía, unha xabaril que gañou a confianza de todos os veciños de Vilachá, en Boborás, na provincia de Ourense. Aparece sempre que fan algunha festa na rúa á fresca. Xa falamos dela máis veces no Galicia Noticias, pero hoxe, dentro dos minutos, vai haber sorpresa, porque Sofía xa non está soa. Contámosllelo nuns minutos aquí no Galicia Noticias. Boa nova para os veciños de Ons, a súa protesta foi escoitada e a Xunta acordou finalmente autorizar de maneira extraordinaria e puntual a música na festa de San Xoaquín. Tal e como lles informamos onte, os veciños da illa manifestáronse a fin de semana en contra da prohibición de celebrar eventos musicais, como veñen facendo tradicionalmente para festexar o seu patrón. A orixe deste conflito radicaba na inclusión da actuación dun picadiscos e a posible contaminación acústica que xeraría neste espazo protexido. Tras as protestas, analizouse a viabilidade técnica e a música poderá soar finalmente entre as 10 da noite e as 3 da mañá. Iso sí, terá que haber un control estrito dos decibeles. De Sardiñas a polvo, Sofía, unha porca brava da Vilachá, no concello de Boborás, na provincia de Ourense, parece ter bastante claro onde está a festa e tamén onde se come ben. Os veciños xa están afeitos ás súas visitas e din que a ven prácticamente todos os días. Agora, ademais, sorpresa, descubriron que xa non anda soa. En Vilachá xa lle puxeron nome, chámase Sofía, é un xabaril e polo visto ten bastante claro onde se come ben. A primeira vez que a vimos foi no San Xoán, cando se achegou á sardiñada e acabou probando o menú. Agora volveu, desta vez foi no San Roque, no medio dunha festa con 112 comensais. Estábamos todos comendo, todos tranquilos, e aí ven a Sofía por aí adiante correndo cos pequenos, empezou a darlle voltas, claro, os muchachos do catering me dixeron deixadia que non vos fai daño ningún. Pero, o sea, deixadia, veo hasta aquí, estaban aí os postres, me dixeron, de aí vaite, arredelle con casata, pois. Ese daquela foron as sardiñas, desta vez o prato escollido foi o polvo, e Sofía non dubidou en servir a súa propia ración. E quedaba un rabo de pulpo nunha pota pequena, xa moi beixiña, e botou a boca e escapou con el todo tranquilo. E os rapaces empezaron a gritar, e claro, levantouse moita xente a ver que era o que pasaba. Pero comeu non? Non, comeu. Levou con el, marchou coas 4 crías, logo volveu a buscar huesos. Pero desta volta os veciños descubriron algo máis. Sofía non andaba soa, ten 4 xabatos e, segundo os veciños, xa é unha vella coñecida por aquí.
Ela anda por aí a ver se encontra comida e nada máis. En todos os días, pero claro, ten a súa hora máis ou menos que sabe que lle deixen de comer por aí algo e aí ven toda tranquila. Pero que estaba coas patas aí trepada na cancilla como se fora un can así para arriba. Unha confianza absoluta que a converte na convidada máis exixente da festa, xa sexa co plato principal ou no momento do doce. Trabalhei o pulpo, os huesos da carne ao caldero, todo. Ela sirveu todo. O pan, ela foi ben, disfrutou ben a festa. Gusta moito, pero bueno, estamos acostumbrados ya, porque isto ahora, cada vez que hace unha pachanga, comida o tal, pois aparece sempre. O ánimo é intentar ver se lle cobramos unha cota, en que sea solamente, pero hai que deixala que disfrute. E se Sofía segue sendo fiel ás súas citas, en Vilachá xa saben que haberá unha comensal máis na próxima festa. Iso sí, desta vez quizáis lle toque pagar a cota. Levamos tempo falando de que a calor deste verán adianta algúns cultivos, pois ben, hoxe comeza unha vendima histórica nas Rías Baixas, a máis temperada historia cunha calidade de uva ademais excepcional. A calor deste ano propiciou que os ciclos da uva fosen, segundo os expertos, case perfectos. Estivemos na subzona do Rosal, nunha adega que ten todas as variedades de uva do país: Albariña, Godello, Treixadura e Caíño. O ano foi redondo para as adegas das Rías Baixas coas condicións climáticas a favor. Isto implicou que esteamos na vendima máis temperá da nosa historia. E un ano moi contrastado, non? Pasamos dun inverno-outono moi chuvioso, non? Con moita chuvia, históricas chuvias, a pasaron a primeiro un verán moi seco, verdad que foi moi contrastado. O ciclo foi perfecto, non? A verdad que a planta tiña agua, brotou temprano, a floración foi moi ben, a verdad que a produción é moi boa, a evolución da planta foi perfecta no verán, sin enfermedades, sin plagas. Creo que vamos adiantados un par de semanas ou incluso un pouco máis. Casi perfectas, como dices ti, casi. As altas temperaturas, demasiadas temperaturas. É dicir, perfecta sería cunhas temperaturas máis suaves. A colleita, ademais de ser moita, vai ter excelente calidade. Está riquísima, si vais agora e si pruebas unha uva, é verdad que este ano cada vez que a probo encontro que está moi rica, ten moito sabor, a verdad que ten uns parámetros perfectos de azúcar e de acidez. Eu creo que pode ser, ten pinta de ser unha colleita sí que grande, pero tamén de moi boa calidade. Nesta adega vendimarán preto de 52 hectáreas entre Tomiño e o Rosal. Este martes hai 20 operarios, pero haberá xornadas en que se dupliquen. Santiago Ruiz cultiva 5 variedades galegas: Albariña, Treixadura, Caíña Blanca, Godello e Loureiro. Cada uva ten un tempo. Por iso a vendima comeza hoxe, día 18, e rematará un mes despois. Empezando collendo Albariño, nunha finca que madura, a primeira que madura, non? Que a maduración xa sempre é moi adiantada, non? Empezamos por ela, logo despois, unha vez vendimadas estas fincas de Albariño, empezaremos co Godello, que ten unha variedade bastante precoz en vendimar, e logo xa, nós somos os primeiros en vendimar, lógicamente, porque temos aquí, por a climatoloxía que temos na zona do Rosal, agora co Albariño, depois co Godello, como te decía, pero seremos dos últimos en terminar, porque tamén temos outras variedades que ten un ciclo un poquinho máis longo. Como nos últimos anos, cada vez é máis difícil atopar man de obra para un labor que é doado, pero duro. Es localizar la cepa, ¿vale? No cortar mal, agarramos así el racimo y cortamos aquí, ¿vale? Y luego, vale, para cuando uno inicia, yo les digo esto, racimito por racimo, así, para no dañar la cepa. Cuando ellos ya van cogiendo un poco más de experiencia, entonces ya vamos un poquito más rápido. En Valdeorras a vendima xa comezou hai días e en Rías Baixas tamén a uva para escumosos iniciouse antes. A nova senda peonil e ciclista entre o Milladoiro e Santiago está a registrar unha grande afluencia nestes primeiros días tras a súa inauguración. Son en total algo máis de 10 kilómetros e era unha bella demanda como alternativa ao uso do coche. Os primeiros usuarios valórana positivamente, aínda que en algún punto botan en falta a sinalización máis precisa. O primeiro treito parte da Rúa do Rego no Milladoiro e ten conexión co carril bici que sobe ata o aparcamento do Agrodomedio. A través de dúas pasarelas sortease o nó da autoestrada e a ruta continúa cara ao Rial.
A senda bordea despois o bosque do Banquete de Conxo e conecta coas Brañas do Sar e a estación intermodal. Unha alternativa de mobilidade sostible e saudable conectada co transporte público que os primeiros usuarios valoran positivamente. A ruta había moito tempo que se necesitaba, porque hai moita xente que vai do Milladoiro a Santiago e no tempo que tarda en sair da casa xa estaba en Santiago. Me parece muy bien. ¿Es cómoda? Sí, es cómoda, sí. Por el tema de conexión está muy bien, por el tema de ejercicio pues lo veo también. Para la gente que quiera retomar, que no quiera andar por la principal, que no quiera encontrarse los coches o algo, pues bien. Esperemos que se mantenga, que la gente tenga la disposición de mantenerla, porque si no, no se va a poder. Y bueno, disfrutarla, digo yo. Este treito do Milladoiro a Conxo ten uns 6 kilómetros. Os usuarios aseguran que é moi asequible tanto en bici como andando. Depende onde vayas, aquí ao fondo de a Santa Marta a Choupana, en 15 minutos eu penso que chegas na bici. Outro día fun despacio, fun parando e levoume pois un pouco máis de 40 minutos hasta a estación vella de autobuses, pero bueno, fun parando algunha vez, un minutiño, beber algo así, pero ben. Desde Conso, en 30 minutos andando todo costa arriba, pois te trame todo para arriba, pois poste aquí tranquilamente dando un paseo e sin andar rápido, pero sin correr, o sea, ben. O segundo treito da ruta conecta co Hospital Clínico. Desvías en Conxo, atravesa a Rúa Torrente e remata na Avenida da Liberdade, no barrio de Santa Marta. Algúns usuarios botan en falta máis sinalización e alumeado nalgún punto. Pasa que facía falta máis sinalización, se decía, sí. Por que? En que zonas? En na zona de hacia Conxo, Santa Marta, aí está un poquinho, non sabíamos por onde vir, por o banquete, non sabíamos o camiño por onde encontrarlo. Sí, tal vez nos cruces, porque hai algún tramo de asfalto e a mellor unha indicación á dereita ou á esquerda, pois estaría ben, que non hai. O primer día que fun 2 veces, pois non é que me perdera, pero non sabía moito por onde ir. Por ejemplo, la iluminación no está completa. Desde el tramo, desde allí en adelante, todo de noche no se puede hacer. O sea, se puede hacer, pero va sin luz prácticamente. O terceiro treito ata completar os 10 kilómetros vai desde as Brañas do Sar ata San Caetano polo barrio das Fontiñas. Estes días de calor as praias convértense nun dos mellores lugares para facerlles fronte ás altas temperaturas. Hoxe quixemos saber cales son os areais preferidos por galegos e visitantes, se son máis de calas ou de grandes areais e por qué. Constatamos que máis aló das súas preferencias hai un factor que o condiciona todo. Escoiten. Praia pequena, cala ou un grande areal. Quixemos saber que prefiren galegos e visitantes para levar mellor a calor. A ver, gústame as dúas cousas. Gústame unha praia grande, pero non con moita xente, e tamén as calalitas, gústame moito tamén. Maiores e familias apostan máis por praias grandes nas que poden dar longos paseos, comer á sombra ou gozar ao longo do día doutros servizos que ofrecen. Home, para vires en familia, familia é o mellor porque é o que máis servizos ten. Entón é unha zona moi agradable para vires coa familia. Se podemos sacar un tempo para ir en parella, hai moitos máis sitios onde disfrutar, pero para vires coa familia creo que a familia é o mellor que temos. Piscina, todo ello, como tengo niño y puedo también disfrutar de él, ¿no? Estuvimos en el otro lado que tiene muchísimos así como sombra y con la pelota. Já é uma praia que tem um areal muito extenso, uma água plana e calma, acaba por ter também piscinas, é uma praia que tem tudo. Nas praias pequenas ou nas calas os usuarios escapan da masificación, son as preferidas por parellas, mozos, persoas máis solitarias ou familias que buscan tranquilidade. A min préstame o picnic familiar, non? Chegar co bocata e cos Coca-Colas ou así e pasar o día. Que prefiro a soidade un poquinho así recollido que as grandes praias, por exemplo, Samil, que está moi petada. Hai moitísima xente, a min non gústame. Mellor as praias así máis tranquiliñas. A nena pode xogar perfectamente a nadar, a vixías perfectamente desde a toalla, ela xoga cos nenos. Tranquilidade, o sitio para xogar cos nenos. Valoran a calidade da auga, a vexetación cercana, aínda que ás veces boten algunha cousa en falta. De vez en cando sí que hai que ir a algunha praia que teña chiringo ou tal, tamén presta. Que son como Samil moi grandes, non me gustan nada. Cero patatero. Prefiero estas. Si tiene un chiringuito, pues mejor. Porén, puidemos constatar que hai un factor que o condiciona todo no momento de elixir. Donde encontre para aparcar, ali quedo. Pimba, da igual. Pero aquí, aquí xa está, me da igual a playa. Donde encontre para aparcar, chimpum. Calas, praias grandes ou pequenas, estes días calquera vale para fuxir das altas temperaturas. Ata aquí o noso tempo por hoxe, deixámolo xa co telexornal que presenta Marta Darriba. Moitas grazas pola súa atención e que pasen unha moi boa tarde. Ata mañá.